A crise do coronavirus non pasa de longo nas funerarias. No tanatorio de Pontevedra San Mauro tomaron medidas mesmo antes da declaración do estado de alarma. O prioritario din os seus responsables que os empregados traballen nas mellores condicións. Temos a metade dos traballadores en cuarentena traballando en dous grupos. Nós o que fixemos foi anticiparnos un pouco e antes do estado de alarma xa tiñamos un protocolo interno nós donde invitados traballadores os enviamos aos seus domicilios para que estuveran nas súas casas por si surgía algún problema. A finalidade desta situación sen precedentes é garantir que pase o que pase, os servizos funerarios estean garantidos. Tanto o personal funerario como a administración como os de atención directa ás familias nos tanatorios traballamos co 50% e o outro está na casa reclutado para que si pasa algo lóxicamente poidamos recurrir a outro grupo. O día a día dos empregados tamén mudou dentro deste tanatorio pontevedrés. Ataviados con luvas e máscaras seguen un protocolo de protección dende hai semanas. Non suelen estar en contacto o personal todo dentro do grupo que está traballando, porque admitimos que somos un sector de risco e lóxicamente extremamos todas as medidas de prevención e de seguridade. O coronavirus tamén mudou os actos fúnebres que se acollen nestas instalacións. A Xunta limitou o aforo aos tanatorios a 1/3 da súa capacidade e reduciuse o horario de apertura das salas. Ademais, como máximo 25 persoas poderán acompañar o finado no enterro. Agora tamén se permite facer os soterramentos dun xeito máis áxil sen ter que agardar o prazo de 24 horas dende o falecemento, tal e como marca a lei. As familias din entender a situación. As familias están respondendo moi ben, do cual estamos tremendamente agradecidos por a acollida que nos fan e por a pouca estancia a veces que teñen que estar ao lado dun ser querido. Isto na terra en que vivimos, donde realmente está moi arraigado o acompañamiento, lóxicamente o que non podemos ter máis que agradecimientos ao apoio que estamos tendo hacia estas familias. Polo de agora, a demanda de servizos funerarios en Galicia mantense estable. Noutros puntos de España, pola contra, aumentou ao punto de traballar sen as condicións axeitadas. Piden máis medios de protección para recoller os corpos dos finados por coronavirus.